O venres arrancan as primeiras actividades da concentración Boiromotos, coa apertura das inscripcións e as primeiras exhibicións no recinto habilitado na Cachada. Xa pola noite, un grupo de rock e un DJ amenizarán a festa nocturna. O sábado desenvolveránse durante toda a xornada diversas exhibicións e concursos, así como cursos de seguridade viaria e adestramentos. Pola noite volverá a haber verbena nocturna amenizada polos DJs Geno e Matrek, que pecharán o programa da concentración, posto que o domingo non se organizaron actividades por coincidir coa xornada electoral. Teremos aquí un programa como máis ou menos todos os anos. Este ano hai unha novedad que poñemos un grupo de rock o viernes ás 11:30 da noite, nada, haberá cena para inscritos, despois festa con DJ, bueno, todos os anos máis ou menos. Despois o sábado arrancamos igual, pola mañá desayuno para os inscritos, haberá nada, mexilloada con grupo folclórico para todos os asistentes que queiran vir, veciños, xente que veña a visitar Boiro. E despois pola tarde haberá stun, xogos. A concentración incorpora importantes novidades este ano, como a chegada da bandeira viaxeira de Moteiros de España, que pasa da provincia de Pontevedra a de Coruña. Hai unha bandeira viaxeira que é de Moteiros de España polas redes sociales, e hai unha bandeira que está circulando por toda España. Entón coincide que pasa da provincia de Pontevedra á provincia de Coruña, e temos a suerte, porque é un privilegio, de que nos coincide este sábado recibir a bandeira que ven de Pontevedra, vamos a recibir en Boiro, a 6:00 PM. Entón van a vir os motoclubs de Pontevedra a traela a Boiro, que van a recibir os motoclubs de Coruña. Entón, bueno, vamos a facer unha entrega, un homenaje pues, para nós, un orgullo que nos coincida na fecha. Oye, pues, suerte que tuvemos. Outra das novidades será a asistencia dun equipo fotográfico de Madrid que sacará fotos de estudo aos moteiros que serán agasalladas aos inscritos. Dende a organización aclararon tamén que todas as actividades son de balde e abertas ao público. A inscripción realízase únicamente para garantir o aloxamento e réxime de comidas dos participantes.